Bueno, aquí vemos a unión dos tres núcleos máis grandes do Concello, dos tres centros máis grandes, de máis centros, que temos xente apoiando dos outros centros, a xente do Concello, que tamén está por aí. Con isto queremos reivindicar dunha vez por todas que nos atendan na Consellería, porque xa levamos moitos anos, pedindo esta xornada para os centros. Creemos que desta vez si se pode, entón solo que sigamos loitando hasta que nos veña positivo o informe. Pois con unha vez que veña positivo está nas nosas mans. Unha vez que este nas nosas mans temos que ser consecuentes. Se firmamos o papel de apoio, temos que ir ali e votar. Hai que ir votar. Recordade que se non se vota é como se non foses. É un non, vale? Non sei como se non pasa. É un non. É moi importante seguir estes días facerse ver, porque con estes actos de alguma maneira sempre chega ao político de turno, ao responsable de turno, e ve que hai unha gran preocupación. Ahora aquí estamos uns cantos, seguro que hai moitos pais que hoxe non puderon vir, porque evidentemente non todo o mundo ten a mañá libre. Entón, facede a labor de informar, de pedirle aos pais que estén de acordo, porque se sabe de si ou apoia o que diga a maioría. Se apoias o que diga a maioría, pois ven e móllate. E móllate! Eso, como un lema que hai por aí, se chove, te chove. Pois nada, moitas gracias a todos. Ánimo, que desta vez eu creo que se vai a conseguir. Venga, nos vemos. ¡Jornada única! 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 ¡Jornada